Moi boa noite a todas e a todos. Gustaríame empezar esta intervención contándovos o que me acontece cando me vexo na situación de ter que preparar un acto público como este, cando penso no que vos quero transmitir ao respecto deste proxecto que Marea, sempre me invade o mesmo sentimento, a ilusión. A ilusión que me produce estar diante da posibilidade real de cambiar o modelo social e económico do meu país a través deste proxecto que representa en Marea e de sentir que sou parte activa a través desta candidatura. Unha candidatura que foi configurada a través dun proceso exemplo de compromiso, de democracia, de participación e, decía tamén, de compromiso e de implicación por parte de todas as persoas que traballamos nel e co que xa temos demostrado que somos quen de facer as cousas de outro xeito. Este proceso de primarias inédito no noso país tivo como consecuencia a configuración dun equipo, dun grupo de mulleres e de homes que conxuga a experiencia, o coñecemento de xente que leva moito tempo xa vinculada á vida política, coa, se me permitides, coa frescura e ilusión que podemos aportar a xente que nos achegamos a ela por primeira vez. Pero o que sí é certo que nos une a todos nós é o compromiso firme de traballar duro para conseguir esa Galiza xusta que nos merecemos como galegos e como galegas. Dende Marea, queremos trasladarvos esta ilusión da que falaba antes e tamén convencervos para que confiedes en nós e podamos así aplicar esas políticas que estamos convencidos levarán o noso país polo camiño da recuperación. E que é o que exiximos, que é o que defendemos? Pois mirade, o fundamental, o establecemento dunha democracia real e participativa en todas as institucións públicas galegas. Xa non nos conformamos con calquera tipo de democracia, queremos unha democracia de calidade, no que a cidadanía sexa parte activa na toma de decisións que nos afectan a todos como sociedade. Queremos recuperar, reactivar a nosa industria, a nosa economía, que nos leven así polo camiño da creación de emprego, pero dun emprego digno do que tan necesitados estamos. Queremos tamén recuperar, reactivar os nosos sectores fundamentais para poder así desenvolver toda a súa potencialidade. Dende Marea defendemos un modelo económico que teña como obxectivo o benestar da inmensa maioría da sociedade, non a especulación. Queremos rescatar os servizos públicos, nomeadamente a sanidade pública, gratuita e universal. O noso ben máis preciado, a nosa saúde, non pode estar en mans de grupos especulativos. É necesario revertir eses procesos de privatización e dotar suficientemente o noso sistema público sanitario. Defendemos un ensino público, laico, gratuito, universal, de calidade, coa suficiente dotación de recursos e de profesorado. Mirade, eu veño deste sector do ámbito do ensino, en concreto das ensinanzas artísticas, e como docente, pero tamén como nai, dende o punto de vista das familias, vivín de primeira man todas as políticas de recortes e de degradación do ensino público levadas a cabo tanto polo goberno central como autonómico. Estou convencida, estamos convencidos de que a educación é a base para conseguir unha sociedade moito mellor, máis xusta, máis igualitaria. En este sentido, ten que ser unha prioridade de país. Dende logo, para nós, para En Marea, así é. Defendemos, como non, a non discriminación, a igualdade, o empoderamento da muller en todos os ámbitos. É necesario aplicar políticas transversais que permitan acabar con este modelo patriarcal que impera na nosa sociedade e coas súas nefastas consecuencias, as nefastas consecuencias que teñen para todas nós. Defendemos a nosa lingua, a nosa cultura, os nosos valores como galegos e como galegas. Como nai, quero que a miña filla e, por extensión, todos os nenos e nenas de Galiza sexan conscientes da súa identidade e se sintan orgullosos dela como galegos. E para conseguir todos estes objetivos necesitamos que confiedes en nós, que nos votedes, porque cada voto é unha pinga, e pinga a pinga fomos quen de conformar esta marea. Agora é o momento de demostrar que a súa forza é imparable. Moitas gracias. Deixo vos con Xosé Manuel Beiras.